Galicia tesoura os recursos naturais para camiñar cara a descarbonización, cara a autonomía enerxética, a sustentabilidade, cara ao desenvolvemento local, o aforro doméstico e o fomento da industria. A lei que hoxe lles presento pon todos estes factores en valor dunha maneira xusta, ordeada e con visión de país. A abundancia de recursos naturais é básica para o desenvolvemento sustentable de Galicia, pero debemos loitar contra unha serie de barreiras que dificultan a súa valorización. Entre outros, o impacto socioeconómico dos proxectos non sempre está ben definido e as posibles ganancias e perdas non sempre están ben repartidas. Algúns proxectos particularmente beneficiosos a nivel socioeconómico ou ambiental non sempre son rendibles para o investidor. Os beneficios dos proxectos no territorio son ou non son sempre ben percibidos ou suficientes polas comunidades locais ou non sentirse implicadas de abondo. Tan absurdo resulta danar o medio ambiente por un uso inadecuado dos nosos recursos como ignorar os recursos naturais con un inmobilismo cego que non nos permita o seu aproveitamento. Este goberno non imos facer nin o un nin o outro. Non poñer en valor a nosa inmensa riqueza natural, non beneficiarnos do que temos sería unha neglixencia. Esta lei nace cun espírito transformador e cunha idea moi clara, converter a nosa riqueza natural en riqueza social. Esta lei quere poñer o noso vento, a nosa auga, o noso sol e a nosa terra ao servicio dos galegos, para que esa posta en valor dos nosos recursos se traduza claramente en beneficios para o territorio e para as persoas con todas as garantías ambientais.